Boa xente, benvidos unha vez máis á sección de falar da rúa. Estamos no terceiro programa da Radio Escaparate e hoxe vamos falar coa xente sobre a Operación Triunfo. Eu non teño nin idea deste programa, por iso quero que a xente me informe sobre que está pasando este ano e que, por suposto, me den uns detalliños para que eu poida empezar a verlo a semana que ven. Así que vamos a ver que nos di a xente. A ti gusta a Operación Triunfo? No. Vale. Interesante, o sea... Vale, pois vas a sorprender, eu estou na mesma situación. Vale, entonces preguntaraste por que estou preguntando a xente por Operación Triunfo se eu tampouco teño nin idea. Bueno, pois basicamente o que quería é que a xente me puxera en contexto para empezar a ver a semana que ven, pero xa que non che gusta Operación Triunfo, vamos a falar de outra cousa. Foi ayer a Champions. Sí. Coméntame, que tal o Madrid? No vi el Madrid, estuve viendo el... Como que non viste o Madrid? Non viste a Vinicius? No. Pero si Vinicius es El Salvador. ¿Tú qué crees? Que sí es el próximo Balón de Oro, ¿no? Sí, sí. Está claro que sí. Bueno, antes Karim, pero sí. Karim, ¿y qué viste el partido ya? El del Manchester. El del Manchester contra la Juve. Sí. Cristiano este año gana el Balón de Oro. No. Como que non? Quen lo gana si no? Lionel. Explico vos o que vou facer, vale? Vale. Eu non teño nin idea de Operación Triunfo. Vos máis ou menos controlades algo? A medias. Controlades algo, vale. Explico vos o que pasa. Eu gustaríame empezar a velo, porque vexo que é algo que está moi de moda. Facedeme un resumo para que eu poida velo para a semana que ven. Os concursantes deste ano. Sí. Pois, a ver, Quen é o peor e tal? a min... O mellor a que... Famous, no, sin duda. eso sí. Famous. Pero que a que a min peor me cae basicamente Marilia, ou seja, Marilia. menuda personalidade. Sí, pode ser. Que fixo Marilia ese logo? É moi fantasiosa, sabes? Fantasiosa, a que te refieres? Sí, imaginativa, fala moi cursi, e non sei. Son todos moi pequenos. Inda que cantar, teñen canta ben. Moi entre pequenos. 18 e 20 anos. 18 e 20 anos, bueno, Sí. para sentirse identificados. Super Hai algún galego? expectativas. Isabela. Sí, Isabela. Sabes, esa é a miña xa. Eu xa teño, vale, xa teño favorita. Quen crees que vai ganar este ano? Famous. Famous. E outra cousiña, unha pregunta. Ven ayer en Twitter que hubo como polémica con non sei que profesora. Era unha xurado invitada Sí. neste programa, que é Brisa Fenoi, que Correcto. sacou unha foto para o seu Instagram onde saía un papel onde reflexaba unha valoración anterior do xurado que permitía ver que concursante iba a sair ou Como quen quere seguir todo. ou ser favorito. Como? Que era como que xa o tiñan preparado. Que va? Pero hai dúas teorías, pois que uns dicen que era Sí. unha valoración previa, pero que todo iba a transcurrir Sí. do modo habitual, e outros din que é un tongo, que xa estaba todo preparado dende o Home, eu casi principio, me decanto tamén pola segunda. faceran o que faceran. Hostia, que Non sei. fuerte, ¿no? Sí. Bueno, pois moitas gracias por participar. A ti. A ver se me engancho para a semana que ven. Veña. Vale. Chao. Así que zumba.